porque iniciativas deste tipo, como a recuperación da Festa da Vendima, o seguir organizando, é algo que nos aposta en valor esta festa da que participamos todos e que a todos nos une, é algo que seguir facendo. Animarnos a que ano tras ano esta festa se consolide dentro do que é o calendario de festas de final de verano, principio de outono, e que o sistema que se estime máis oportuno, rotando ou continuamente no mesmo concello, ou como sexa un referente e un elemento aglutinador dentro das festas da nosa comarca. Dentro do programa de actos, do amplo programa de actos que organizastes este ano, recuperades a figura do